Bueno, pues estamos aquí na Galería Dodo Dadá, na exposición de Cándido Caneiro, un artista de Lumeares, da Teixeira. El naceu en Lumeares, vive en Lumeares, morrerá en Lumeares, non? Porque é un artista ademais fantástico que traballa madeira, bueno, todo tipo de pedra tamén, e, bueno, vive ali desde Cativiño, claro. Bueno, é unha persoa ben interesante porque tamén organiza como festivais casi de espantallos. Bueno, ten mogollón de actividades culturais. E que é madeira queimada ou que é isto? Isto é madeira queimada, sí. Este sí. Creo que é madeira de Castiñeiro. Isto é pizarra? Isto é pizarra tamén. Moi ben. Maravilloso. Bueno, a verdade é que é curioso, Está moi bonita, como e cando vallades por Lumeares, se aparece ali nunha esquina dunha casa, se vedes os espantallos fora, na parte exterior da casa. Moi ben. Viva Dodo Dadá. Veña, grazas. Los humanos, lo que tenemos los humanos versus la inteligencia artificial, la IA. La inteligencia artificial, ¿qué no tiene que tenemos nosotros? Esa capacidad de enfrentar nuestros miedos, de sobreponernos a ellos, de integrar nuestra sombra sabiendo que la tenemos, traspasarla. Tenemos el libre albedrío en elegir entre lo bueno y malo. No siempre lo hacemos correctamente, pero tenemos la posibilidad de elegir. Y tenemos esa aspiración a mejorar, esa aspiración a ir a algo más allá de nosotros. Mientras la inteligencia artificial puede tener muchos datos, pero al final solo son ceros e unos. Muchas gracias. Pois aquí están as esculturas de Cándido, este home que reivindica o rural e que o demostra facendo estas esculturas tan fermosas e orixinais. Están expostas na Galería Dodo Dadá de Xosé Vilamoure e Marita, nosos galeristas tan queridos e coñecidos, e aí podemos disfrutar destas maravillas. A verdade é que hai unha elaboración extraordinaria e queima aí a madeira dunha maneira extraordinaria. Isto é xa a pedra, pizarra. E tamén están reivindicando aquí o dos espantallos, a figura do espantallo. Así que, bueno, teñen pensado facer unhos talleres sobre espantallos na Dodo Dadá que nos seguirán contando polo miúdo cando volvamos aquí, en breve. Mira que moderna ela. De Federico Obradoiro Mourense, pois claro, estamos trasladando xa que a tendencia últimamente de trasladar o que ven da aldea, que é a aldea, é trasladarlo á cidade, porque hai que ter máis visibilidade tamén, e porque nós tamén somos de Ourense, que Ourense tamén é o noso pueblo, xa todos os veciños que estamos aquí, Ourense tamén é onde se confluyen as culturas e todo este tema, non? Entón, falando disto, eu quero terminar con un chiste, entón xa vos deixo, deixame contar un chiste, non? Gosto de contar un chiste. Que chegou un chavalillo un pouco así tímido da aldea, non? A tarde, dicíalle, nunha tienda de deporte, non? Dixo, mire, que quería? Dixo, quería comprar unhas zapatillas. E dixo, John Smith. E dixo, no, John Chandler. Muy bien.